Minutos antes de entrar á proba teórica, os nervios palpábanse nos pasillos da Deputación. É que a convocatoria pagaba a pena. Estes xóvenes xóganse unha das 70 bolsas Leonardo da Vinci de emprego en Europa. Unha oportunidade das que cada vez existen menos. Obviamente hai poucas, supoño que é unha sorte poder estar nesta, porque tal como están as cousas non se encontran moitas parecidas. Debido a como está o mercado laboral aquí, ahora mismo, pois a oportunidade de viaxar e coñecer outro idioma e formarse noutro país pois é moi importante. Buscan a mesma alternativa de futuro que os beneficiarios que partían hai case un ano estranxeiro, neste caso desde o aeroporto de Alvedro, cas bolsas medioambientais Lugo 2, dos que preto do 40% atoparon traballo á volta. Estudei arquitectura na Coruña, acabei no 2010, en setembro do 2010, dende aquela estuve traballando nunhas becas, bueno, acabáronseme a mediados deste ano, entonces, desde aquela, pues, estou buscando outras alternativas. As Leonardo, financiadas ao 80% con fondos europeos, optan universitarios de moitas especializacións. 20 bolsas están dirixidas para titulados en imaxe son. Que igual é unha oportunidade de traballar en empresas máis grandes que aquí directamente non poderíamos ter. Ademais do test de coñecementos, 134 aspirantes deberán pasar unha entrevista persoal que, xunto á baremación dos méritos, compoñerá a puntuación global. Os que resulten seleccionados partirán en xaneiro os seus destinos.